proceso interno que abriu a Esquerda Unida para a elección dos seus candidatos e as candidatas para o proceso das eleccións europeas. Presentábamos fai tamén unhas semanas esa decisión política de Esquerda Unida en todas as súas federacións abrir un proceso amplo de debate e de discusión política para a concreción das candidaturas que vamos a levar a este proceso europeo, que no caso de Esquerda Unida a Executiva entendíamos que tiñamos que abrir unha reflexión colectiva de como afrontar este proceso electoral, non só en canto a programa, que está vendo xa un traballo moi importante de concreción da proposta programática de Esquerda Unida, senón que tamén entendíamos que tamén eso hai que darlle suceso na concreción das persoas que van a estar na defensa en primeira liña de batalla, porque isto sí que Europa, xa podemos decir, co que se vai a dar aquí unha batalla das ideas, unha batalla frontal de dous maneiras de entender o proceso, e decidimos que ese proceso en Galicia fora un referendo no que calqueira militante de Esquerda Unida de calqueira territorio de Galicia pois podera votar pois unha lista de homes e mulleres que saía da proposta ampla e colectiva das comarcas, non? Todo ese debate que empezou o día 11, as comarcas e localidades nos trasladaron a Executiva Nacional un total de 14 nomes, 7 homes e 6 son 13 nomes, 7 homes e 6 mulleres, que incorporamos a un boletín que se remitiu a todas as comarcas, e todas as comarcas, pois, nun proceso de referéndum que celebramos o pasado luns 17, se fixo un proceso de referéndum no que pois os resultados son os que vos transmitimos nestes días aos medios, pois as opcións que políticamente entenderon a nosa militancia que eran necesarias para afrontar este proceso, pois son o profesor Xosé Luis Soltes, que teña aquí o meu carón, e a compañeira Saínza Ruiz de Ferrer. O que vamos a priorizar, sobre todo, neste proceso é a elaboración de programa. Logo daremos algunhas ideas, pero xa está aberto o proceso de elaboración programática de Esquerda Unida, con varios hitos políticos importantes. O día 8 de abril está connosco aquí Alberto Garzón, porque queremos que unha parte importante da proposta programática tamén engarce coa proposta de Revolución Democrática, esa proposta política que lanza Izquierda Unida, para afrontar tamén que non é un proceso electoral o que vamos a vivir, senón un proceso que require de unha confrontación ideolóxica, por lo tanto, unha confrontación programática, e xa temos aberto ese proceso de elaboración. O mesmo día 17, ademais de votar nas comarcas e localidades dos candidatos e as candidatas, xa se empezou un gran debate sobre pois ese primeiro boceto de programa que queremos contrastar. Unha parte importante dese programa é o que confluamos aquí en Galicia, esa proposta programática que elaboremos cos homes e mulleres dos movimentos sociais, do ámbito sindical. Outra parte é a que está elaborando Izquierda Unida a nivel estatal, que recolle tamén parte importante da proposta que estamos empoderando en Galicia, sobre todo relacionada cos sectores primarios e todo o que vai ás políticas da PAC e a situación dos sectores productivos e sobre todo industriais coas políticas europeas. Pero outra parte importante do programa xa o temos consensuado con 30 forzas políticas, que vai a ser o programa antitroika, que lle poderíamos chamar así, que vai a encabezar a candidatura de Alexis Tsipras como proposta alternativa da esquerda europea á Comisión Europea. Os parabéns ás persoas que resultaron elexidas despois deste referéndum na nosa militancia. En primeiro lugar, a Saínza Ruiz. Quero sinalar que ela, como é bastante evidente, é unha muller nova, é unha profesional, unha sanitaria, unha fisioterapeuta, é unha muller moi activa no eido cultural, nas redes de teatro e, en definitiva, pois unha muller que vai a representar, non, o noso rostro ou esa faciana que hoxe ten lamentablemente Europa, que é a faciana do precariado, non? Ela, ademais da súa formación, traballa a tempo parcial na súa profesión e digamos que ese suxeito político que, insisto, ten a faciana de Europa, que son os chaps, os pobres ou xente nova con formación pero precaria, seguramente que ela o representa maravillosamente ben, non?
E ademais é que Saínza ven de unha comarca na que, como ben sabedes, hai un sector que é estratégico, que é o sector naval, que decide ou ven directamente e vencellado xustamente a Europa. Coido que ela vai a representar unha comarca importante, pero un sector estratégico vital que en Galicia é o sector naval e, sobre todo, o rostro das mulleres e do precariado. Queremos, no nome da Dirección Nacional, por suposto, hoxe formalmente, darlle os parabéns e desexarlle un traballo intenso. E, en segundo lugar, tamén en nome da Dirección Nacional, se me permitides, darlle os parabéns ao profesor, ao catedrático Outer, auténtica honra nestes tempos de debate ideolóxico profundo en o que é preciso é aportar tamén intelixencia e aportar reflexión e aportar alternativas, sobre todo no azote das oligarquías financeiras de Europa. Dende logo é unha honra para esta organización que o profesor Outes se entregara a esta causa e que, como demostramos neste referéndum, fora de maneira abrumadora apoiado polo conxunto da nosa militancia. Ele é catedrático de Economía Aplicada e teoría, dos máis relevantes de Galicia, e quero sinalar que sin lugar a dúbidas, a súa propia experiencia profesional, non só na universidade, senón en outras materias do noso país, sin dúbida vai axudar a construir unha proposta política para o noso país. Galicia vai a ser un suxeito activo fundamental polas razóns que antes adiantábamos, e que os nosos sectores estratégicos básicos en termos económicos dependen directamente de Europa. Por tanto, sin lugar a dúbidas, é fundamental o proceso de debate que hoxe empecemos, e, sobre todo, é fundamental dinamizar a cidadanía do noso país para que seamos responsables, que sexamos conscientes de que estas non son unhas eleccións máis. Empezamos un ciclo político nas europeas que vai a culminar con as eleccións xerais, nas que Esquerda Unida pula pola derrota democrática desa oligarquía financiera que ten o rostro de Guindos, que vai a ser agora premiado, derivado para Europa, ou mesmo do señor Feijóo ou do señor Rajoy. Por tanto, non hai distancias. É un ciclo único que empeza en maio e que vai a continuar ata o intre das eleccións, que desexarles aos dous moita sorte. Son Saínza Ruiz. Estou moi ilusionada de estar aquí, falando para todos vos. Impliquéme un pouco neste proceso porque pareceme que é o momento de comezar o cambio, sobre todo a xente xoven da miña idade, que estamos nunha situación que non é moi favorable para encontrar traballo, que estamos formados, que vimos da xeración mellor formada. Temos que tentar buscar saídas. Unha das formas é implicarse con movimentos sociais, con partidos, e participar activamente destes procesos. O cambio empeza en Europa, porque, como todos sabemos, eu son dunha comarca na que a maioría das decisións veñen dadas dende Europa. Estáse a influir no sector naval da miña comarca, sobre todo dende arriba, presionando dende persoas que non son elexidas democráticamente e que toman as decisións ao fin e ao cabo da nosa comarca. Facer un chamamento á xente da miña idade para que se implique e loite activamente, non soamente queixándose e saindo á rúa, que tamén, pero sobre todo que se impliquen activamente con nós, ca esquerda, e unificar forzas. Grazas a Esquerda Unida pola proposta que fixo para que eu me poidera presentar a estas eleccións europeas do Parlamento Europeo. Eu, como sabe, eu militante, pois tamén exerzo a miña disciplina. Non é nada novo, eu xa empecé a militar no ano 67, os cohetes aquelas, ante que este inverno duro e longo. Eu milito no PC desde o ano 67 e penso que a nobreza obriga e tamén o tempo obriga a que todos nos para conseguir algo máis que uns votos de cambio.
isto é unha loita de clase, dicía Warren Buffett, onde a miña clase, a clase dominante, a clase propietaria, está a gañar a guerra. É curioso que sexa precisamente Warren Buffett que diga isto, porque é unha frase que semella bastante aquela famosa frase de Marx que dicía que a historia do capitalismo, a historia da humanidade, é unha historia de loita de clases. Son verbos de Warren Buffett, non son verbos de un marxista, son verbos de un dos hombres máis poderosos das finanzas internacionales e do capitalismo americano. Xusto nestes momentos onde moita xente, sociólogo chamado Prestigio, abondan sempre na mesma historia de que as clases sociales non existen e non é necesario andar sempre a volta das historias. Pois sí, efectivamente, o que estamos a asistir nestes momentos é un encontronazo de dous trens, pero como ben decía aquel marxista, eminente marxista, Samir Amin, decía: a crise actual do capitalismo é unha crise onde se nota rapidamente que o sistema se desmorona, pero a clase chamada obxectivamente a facerlle frente ao capitalismo non ten a forza necesaria como para darlle volta ás cousas. E así estamos. E así estamos. É un encontronazo de dous trens, posiblemente un tren sexa de alta velocidade, iso que se chamou no seu día el turbocapitalismo, e é que van como turbos, evidentemente, porque están cheos de razón. Como decía Marx, la ideología dominante es la ideología das clases dominantes. Como tamén dicía Noemi Klein hai uns par de anos no seu último libro, La doctrina del shock, dicía: ¿cómo es posible que en estos momentos con la que está cayendo se atrevan a tomar las medidas que toman? Eso, posiblemente por eso, porque a ideoloxía dominante e a ideoloxía da clase dominante síntense tan fortes que fan prácticamente o que queren. E non hai resposta. Ao menos non hai a resposta que nos entendemos como xente de esquerda e xente do anticapitalistas e que representamos alternativas ao sistema. Non hai a resposta que nós evidentemente desexamos. Pero nós representamos esa alternativa. Unha alternativa que xa non é tan minoritaria, sobre todo en España, onde co tempo estamos a ver que cada vez máis xente súbese a este tren que ten que ser un tentrudo en contra do sistema para conquerir unha sociedade máis humana, unha sociedade onde as decisións que se tomen deben estar centradas no ser humano e non simplemente nos intereses do capital e dos accionistas das grandes empresas. Por que presentarnos a unhas eleccións ao Parlamento Europeo? Pois acabo de dicilo Hitler e tamén Yolanda, porque nós estamos superando. Pero en Europa hai un enorme déficit democrático. Hai un enorme déficit democrático, que non é novo, non é novo. Xa no ano 1789, alá pola Revolución Francesa, cando se falaba da división de poderes, falábase do legislativo, Montesquieu, cando se falaba da división de poderes se referían sempre os clásicos ao legislativo e ao executivo. Se supón que en Europa, o Parlamento Europeo é unha cámara legislativa, ou debera serlo, pero evidentemente na práctica non hai. Mentras que aquel que goberna debe executar as decisións que se toman no Parlamento, aquí está todo moi difuminado e todo moi difuso. Efectivamente, que fai o Parlamento Europeo? Sobre eso poderíamos discutir moito, poderíase falar moito, pero que sí é certo é que é un órgano legislativo que pinta moito menos do que moita xente pensa. Porque o verdadeiro poder executivo é ao mesmo tempo, de facto, o poder legislativo, que é a Comisión, que non está legitimada prácticamente por nada, por ninguén, por ningún grupo. Pero, evidentemente, este déficit en Europa concrétase en accións moi claras. Ten nomes pelos e señales. Aquí hai organismos que toman decisións
decisións de longo plazo toman decisións por enriba das poboacións que habitan en Europa, como son o caso do Banco Central Europeo, que en concordancia co Fondo Monetario Internacional e a propia Comisión, eso que se chama Troika, están a tomar xa hai anos decisións ao marxen que son os intereses das poboacións. Pero ese déficit xa estaba cantado. Dende o momento en que en Maastricht se propón a creación dun Banco Central Europeo, que non está sometido a ningún control democrático nin parlamentario, e ni siquiera o Parlamento Europeo capaz de decirlo, nin o señor Draghi, nin os seus anteriores, nin tampouco o Buda, os do Bundesbank, son capaces de decirle hasta aquí hemos llegado, esto non se pode facer, hai que tomar este tipo de medidas, hai que tomar este tipo de, hai que levar adiante este tipo de políticas monetarias, hai que asistir aos gobernos nacionales con este tipo de medidas para refregar a deuda pública. Non, eso non se está. E non é baladí en absoluto que nos últimos días tanto o Fondo Monetario Internacional como o Banco Central Europeo, o propio Bundesbank, pero tanto o BUBA, o Bundesbank, como o Banco Central Europeo como o Fondo Monetario Internacional repetiron nos últimos días unha cantinera a cal pois nós estamos acostumbrados. Los salarios en España son demasiado altos, hai que reducirlos si ese país quiere salir de la situación de crisis. Eu non vou abrir a ninguén aquí con este discurso porque é un discurso conhecido, un discurso moi bello. Xa nos anos 20, cando foi a crise do ano 29, a confrontación de ideas sobre este tema xa foi tema de debate durante 40, 50 anos e, por lo tanto, non vamos a entrar agora. Pero sí é certo que é unha mostra máis da capacidade que teñen os sectores máis retrógrados, os sectores máis conservadores, os sectores máis fortes do capitalismo internacional para decidir que política económica, que política monetaria, que política de rentas se debe seguir para resolver a crisis. E durante todos estes anos de crise, no ano 2008, 2009, estamos a asistir a isto que se chama el rescate de los depredadores. Aquí hai que rescatar ese mismo sistema financiero responsable da crise económica a nivel internacional está sendo rescatado, pero sobre todo en España. No último informe do Fondo Monetario Internacional sobre España se decía claramente que España difícilmente vai recuperar un 25%, cando me refiro a España, falo do Estado español, difícilmente vai recuperar máis do 25% daqueles fondos que destinou ao rescate do sistema financiero. Solo para rescatar as caixas de aforros, o Estado español puso en riba da mesa a cantidade de 56.000 millóns de euros, que iso é algo así como o 4,5% do Produto Interior Bruto español, e desas cantidades ben pouco dinheiro para se recuperar. Pero isto faise a costas da población. Por eso, as mensaxes dictatoriales, porque é un capitalismo dictatorial, autoritario, que están a dicir que os responsables da crise son os altos niveles salariales e a débeda pública, esas son falacias que hai que desmontar e que eu creo que nos medios de comunicación, se son responsables e serios, deberán participar neste tipo de cosas. Non son nin os salarios, nin é tampouco a débeda pública responsable da crise económica. Son as políticas neoliberales que se comenzan a poñer en práctica a finales dos anos 70 os responsables do desmantelamento de todo un sistema que foi moi eficiente, pero que evidentemente non servía a los grandes señores del sistema financiero a nivel internacional. Nos, xusto, estamos en contra disso. Estamos en contra de que se rescaten os depredadores, pero sí estamos a favor de que si se rescatan se nacionalicen, pero que non se nacionalicen para privatizalos despois, porque é o que se fixo en NIM, é o que se fixo co Banco de Valencia, é o que se fixo ca CAM, a Caixa de Aforros do Mediterráneo, é o que se fixo con Cajas Tur, é o que se fixo tamén con Nova Galicia Banco. El rescate de los depredadores, pero aquí non se rescatan
as 280.000 personas que foron desahuciadas, nin tampouco se rescatan os 6 millóns de parados que hai neste país, os máis de 300.000 parados que hai en Galicia, a esos non se lles rescata. Se rescata única e exclusivamente aqueles que son os responsables da gran desfeita. E nós entendemos que desde a Esquerda Unida, desde a esquerda alternativa, desde a esquerda anticapitalista, evidentemente hai alternativas. E hai moitas. E unha delas é a creación xa dunha banca pública. Unha banca pública que é máis necesaria que nunca. Unha banca pública que existiu neste país. Pero unha banca pública que xa dende os anos 60, igual que a industria pública que había neste país, foi desmantelada en aras desa posmodernidade que tanto nos invadiu nos anos 80 e que ten nomes, pelos e señales. El bipartidismo que se empieza nos anos 80, que empieza ya nos anos 80 a levar adiante unhas políticas industriales e de desmantelamento do Estado por boca e por programa do señor Felipe González e por programa do PSOE, e que nos anos 90 o señor Aznar continuaría de maneira moi decidida. Nós estamos a favor de unha banca pública. No ano 2000, cando o goberno sueco toma posesión, aos 15 días encontrase con un informe que di que hai 3 bancos que están a piques de levar a economía sueca á bancarrota. Un goberno conservador nacionaliza os bancos. Superaron a crisis. En Islandia pasou unha cousa parecida. Negouse o goberno de Islandia a pagar unha factura de 35.000 millóns de euros cando o Produto Interior Bruto de Islandia non é moito máis de 11.000. Negáronse. Islandia hoxe é un país que ten un 2,5% de taxa de desemprego e nós estamos no 26. Sí a unha banca pública, pero unha banca pública que funcione, non unha banca pública corrupta, porque o caso das caixas de aforros, que representaban o 49% dos fondos de todo o sistema financiero, dos depósitos de todo o sistema financiero, é un caso que non se debe repetir. Unha banca pública eficiente, unha banca pública honesta, unha banca pública cercana aos problemas da sociedade e que resolva os problemas da xente. O problema de España tamén é que temos un sistema financiero que dende o ano 2008 ten un volumen de crédito que baixou nun 17% respecto a aquel ano. É un sistema financiero rescatado porque non dá crédito. E así están as nosas empresas, e as empresas de toda España, pero sobre todo as empresas galegas, que é unha economía moi dependente de pequenas e medianas empresas que non teñen capacidade de crédito, non teñen capacidade para repoñer o seu activo fixo, non teñen capacidade ninguna como para facer frente a unha crisis tremenda que estamos aí. E efectivamente, se hai que ir a Europa non é de viaxe, hai que ir a Europa, como ben se dicía aquí, porque os nosos sectores en crisis dependen de moitísimas das decisións de Bruselas, pero tamén do Parlamento Europeo. O sector industrial, sen máis lonxe, todo o que é o sector naval na ría de Ferrol e na ría de Vigo, o sector agrícola, o sector pesqueiro, dependen de decisións de Bruselas. E non miremos o ombrigo porque non ten sentido ningún. Aquí hai que estar ali onde se toman as decisións. E isto é todo por hoxe. Eu ben pouco teño que dicir respecto ao tema. Penso que é de todos coñecido cal é a situación. Si hai alternativas e si hai moitas. Porque a única alternativa que non nos vale é quedarnos pasmaos e mirar como esos 6 millóns de parados non teñen posibilidade ninguna, como o 45% da nosa xuventude non ten traballo e como as familias desahuciadas ou aquelas familias que teñen unha persona dependente non teñen a posibilidade de resolver os problemas cotidianos, problemas do día a día, que é o que, en principio, ao cal nos debemos e temos que facer todos os